Bueno, boa tarde a todas e a todos. Gracias por estar aquí. Agradecemos tamén especialmente a presencia do Director Xeral de Política Lingüística, Valentín García, e de todos os que evidentemente asistides a este acto. Realmente o meu papel aquí é moi sencillo. Realmente o Ateneo de Santiago é o anfitrión deste acto que unha vez máis se repite aquí nos salóns do Ateneo de entrega dos premios da crítica, que consideramos que realmente é algo moi importante para validar non solamente a literatura que se fai en Galicia, senón tamén a propia cultura galega e incentivar, por suposto, a lectura. Para o Ateneo, polo tanto, é unha gran satisfacción estar novamente aquí presentando este acto. E, ademais, especialmente este ano, porque coincide que os dous galardonados, polo menos no meu caso, son colegas e amigos. E se trata de dúas persoas, como xa todos conocedes, da mesma xeneración, casi da mesma idade, e ademais do mesmo pobo, de Monforte de Lemos, o cal non deixa... non deixa de ser un mérito engadido ás súas obras e que a min tamén me satisface especialmente por ser tamén monfortino consorte. Polo tanto, é realmente unha satisfacción ter aquí con nós a Manuel Veiga, periodista literato de tanta trayectoria, foi director durante 4 anos da Nosa Terra, é unha persona con unha formación como sociólogo e como xornalista, ademais, que ten realmente unha amplísima trayectoria neste país. E, por suposto, Antón Lopo, que tamén é alguén que leva moitos anos traballando nos medios de comunicación, pero ademais facendo moitas cousas relacionadas ca creación literaria, sobre todo, e fundamentalmente neste ano ca poesía, gracias a ese maravilloso libro que de alguna maneira rememora a súa nai, que foi tan importante na súa vida, como nos pasa a casi todos, e que se traduce nese libro, nese poemario maravilloso que acaba de recibir este premio. No caso de Manuel Veiga, tamén a súa historia é unha maravilla porque nos descubre unha parte insólita da posguerra en Galicia, con todas esas partidas de realmente mercenarios que intentaron desprestixiar a guerrilla que naquele momento defendía a Galicia republicana. Creo que son dúas pezas moi diferentes, pero ao mesmo tempo as dúas moi demostrativas do valor e da amplitude que ten a cultura galega. E temos con nós tamén a asociación que de alguna maneira promove os premios, que é a Asociación Galega da Crítica, e neste caso representada polo seu presidente, que é Mario Regueira, que temos aquí, e que realmente o que lle transmitimos xa a responsabilidade de levar este acto, porque realmente nós aquí, como digo, somos os meros anfitrións. Por lo tanto, parabéns a todos os premiados e gracias de novo por estar aquí. Nada máis. Moitas grazas, en primeiro lugar, ao Ateneo por deixarnos este espazo onde sempre nos sentimos como na casa, e quero tamén deixar constancia de que para min é unha entrega particularmente emblemática e particularmente importante, porque vai ser o meu último acto como presidente da Asociación Galega da Crítica, que hoxe renovou a súa directiva e que vai pasar a mans de Natalia Poncela.
e tamén porque é un regreso realmente a este espazo e a este lugar, porque non sei se lembrades que pasou unha cousa rarísima cun virus ou algo así hai uns anos, e ao final, entre unhas cousas e outras, había moitos anos que non viñamos aquí a celebrar este día. Este día é un día moi importante para nós como asociación. Nos tratamos de dignificar o traballo da crítica galega e tamén tratamos de recoñecer dentro do exercicio desa mesma crítica pois as obras que nos parecen máis relevantes de cada ano no ámbito de poesía e de narrativa. Son as obras que nos propoñemos a Asociación de Críticos Españoles para levar o Premio Nacional da Crítica e eu non recordo ningún ano onde non estivese absolutamente orgulloso e maravillado de estar sentado entre os dous gañadores ou entre as dúas gañadoras. Son persoas as que admiro e son persoas, ainda agora mesmo estaba comentando, das que sempre é un placer caer nun libro delas. Sempre son unha aposta segura, son unha aposta firme e son autores que non defraudan, que sempre nos teñen en vilo. E, bueno, manter esa tensión constante no mundo da literatura penso que é o máis importante, o elemento máis fundamental do seu exercicio, da súa existencia como parte da cultura humana, manter esa capacidade de sorpresa, esa capacidade de maravillarnos, e penso que tanto Manuel Veiga como Antón Lopo son deses autores que conseguen maravillarnos, que conseguen sempre sorprendernos. Ben, voulle dar paso a Ana Romaní, que se vai encargar deste pequeno discurso que nos chamamos Laudatio sobre o libro de Antón Lopo, un libro que leva a palabra Monforte no título, que por lo que sexa é moi importante hoxe tamén. E ben, sen máis, deixo vos con ela. Ben, é un placer, moi boa tarde, un placer estar aquí. Agradezo á Asociación Galega da Crítica o convite, porque realmente é unha celebración. Estou encantada de poder acompañar a Antón, a Manuel, nesta tarde. Eu a primeira vez que souben do Azul foi con Chirves e Esteva. Diante a balea agardaba de pedra polo mar. Era só cousa de agardar. Nunhas horas podería deixarse abalar na auga sen se decatar da súa granítica imposibilidade de flotación. Ela descoñecía esa experiencia, a da imposibilidade, non a da flotación. Isto está escrito entre corchetes. Con Chirves e Esteva tivemos a primeira mostra do Azul. Claro que, cando verdadeiramente entendemos a dimensión real do Azul, foi coa procura da experta urdidora de bordados e a súa certeza absoluta de que ningún fío reflicte a profundidade do azul Monforte. Todo isto aconteceu en agosto diante dun mar azul. Antón Lopo sitúa no inexplicável a súa lembranza do primeiro verso do libro. Di así: ás veces ocorren sucesos inexplicables. Teño unha memoria pésima, pero podo lembrar perfectamente o primeiro verso que escribín deste libro. E eu podería dicir, teño tamén unha memoria pésima, pero podo lembrar perfectamente a primeira lectura do poema Azul Monforte e a impresión que seguiu. A poesía non é unha lectura, di el, é unha experiencia que se sitúa nun lugar de fora, digo eu, nese onde a balea granítica que nos observa flota. É explicável que Antón explique dende o inexplicável o proceso desta obra. Dende o primeiro verso ao último souben como ia ir discorrendo o libro. O título foi unha visión andando polas terras da Pobra do Brollón en Salcedo, explica. O libro asaltoume mentras camiñaba polos bosques do río Loureiro, apunta. Antón Lopo camiña moito. Era agosto.
Tamén foi en agosto a nosa primeira escoita de Azul Monforte. Resoaban na pel todas as coloracións dun proceso de escritura que irrompe na vida. Non é a vida, senón unha irrupción abríndoa a novas amplitudes. Dicía que ese agosto Antón andou moito. Cando regresou, soubemos que a irrupción, neste caso, aparecerase nun proceso de decantación cromática, porque compre lembrar que o Azul Monforte só se dá no ceo de agosto e dura máximo 20 días. Anúnciase en abril translúcido de cobalto, en maio azurita, en xuño irisa, en xullo intúese, en agosto compacta, en setembro disólvese. A disolución, ou mellor, a aliaxe, desprégase nos poemas facéndonos partícipes, facéndonos corpos vibrantes da súa enunciación. Era un libro que eu estaba escoitando, que viña escrito durante o último período da vida da miña nai, explica Antón Lopo. Despois disto, non é raro que se nos veña á boca a palabra extraordinario, porque extraordinario é o proceso, esa irrupción do poema dicíndose. Por máis que algunhas lecturas evoquen a novela extraordinario e por máis que Lopo negue conexións e por máis que os coidados e as figuras maternas tan distintas habiten os dous textos, mas non hai nada máis extraordinario en Diarios 1 que o extraordinario dunha experiencia poética brutal. O adxetivo non é meu, é da acta do Premio Fitzbergara Vilariño, un dos primeiros galardóns que recibiu, o seguinte sería este premio da crítica que hoxe celebramos. O xurado do Vergara Vilariño utilizou a palabra brutal. E non sendo léxico común nas aproximacións poéticas a un libro, o seu uso reflicte o impacto que a lectura da obra deita. Nese impacto emulsionan a materia e a dicción. A materia do poema persegue as gamas cromáticas do azul para se fusionar nun tempo no que o finito non existe. E ese só pode ser o tempo do poema. O finito, a vida, a morte, a dor, o intenso canto vital e grupal do corpo que coida e do que ama. Esa é a materia. E a dicción, o verso longo, os poemas seriados ou brevísimos, ten a fondura do río, os matices da lingua dos reques, e a gramática indagatoria da luz con todas esas palabras que eu non lograría imaginar se ela non as pronunciase. Acheguémonos agora, dado que isto é a celebración dun premio que entregan os críticos e as críticas, despois de falar, de debater, de concordar, acheguémonos a un local onde se está desenvolvendo unha tertulia informal na que participan algunhas atentas lectoras e lectores de Diarios 1 Azul Monforte. Abrimos a porta e escoitamos. Hai unha certa unanimidade na cuestión da dicción. Coinciden as lecturas na audacia da voz desa dicción anovadora que experimenta este longo poema. Lopo é quen de abrir unha nova fenda de conciencia, apunta Oriana. E Nieves suliña esta urda de voces onde se sitúa a ficción, o compartido que se descubre ou se inventa. A indagación das novas posibilidades creativas da linguaxe que todas e todos suliñan convive, porén, con certas dúbidas arredor dos lindes entre biografía, ficción, confesional, ficticio, documental, memorialístico, inventiva, que se despregan baixo ese provocador Diarios 1 do título. Sí. Isto é un diario, afirma Inma Otero. E Oriana lembra que a lóxica do diario é a datación da verdade, a da confesión. Claro que, apunta, pode ser a verdade do poema, non da biografía do autor. Lopo insiste, isto é poesía ficción, aínda que ten aspecto de diario confesional. Ramón tamén apunta a filiación á literatura documental e Marta lembra que máis alá da experiencia poética está a coincidencia biográfica. Antón recunca, a poesía é un xénero de ficción. E Ismael, mirando directamente os ollos, di: entendo que ti mantés unha distinción entre vida e biográfico, entre escrita e texto, pero acaso este libro non dinamita esa barreira? Todo isto, por suposto, é unha ficción, pero as palabras son reais.
Aquí compren corchetes e están escritos. Corchetes marca Lopo, como di Inma Otero. Inma Otero que achega unha reflexión. Os finais buscan ser revelación, mentres que o corpo dos poemas abéirase o narrativo, o remate acumula os recursos da lírica para afirmar interrogantes, moitas veces formuladas por outras voces. Ampliemos o círculo desta conversa ficcional. Mentres Lopo elucubra, cavila sobre a posibilidade dun poema construído en por sí, sen mecanismos literarios, sen vontade sonora, Cáccamo entra no debate e afirma: non teño dúbida de que Diario Sun non foi construído en por sí. Sei, ademais, que non é posible escribir un poema que non sustente a súa existencia na acción dos mecanismos literarios. Comprobo tamén que a vontade sonora asenta neste libro na xeometría da sintaxe e que o seu estilo verdadeiramente anovador, nada convencional, fundamentase na reescrita das noticias do mundo e das experiencias propias cos rexistros propios da crónica e do diario íntimo. Con esa aparencia de relato documental que non oculta a cerna do poema como texto de ficción. Mais mesmo así, afirma, podo percibir nos poemas ese efecto de escrita autocreada, en certa medida a literaria. Detrás dunha mesa illada, Xosé Luís Mosquera pensa para si en alto, pois semella que a realidade non deixa de enredarse no libro. Lopo, tentando reconducir a conversa, afirma: o que máis me atrae da poesía é que pode construir a verdade antes que a realidade. É xusto rematar a frase do fondal dos tempos, escoítase o remexerse gutural dunha voz resoante que ante o abrallo colectivo berra: todos mentimos demasiado sobre a verdade, non cres? É un enfadado Guerra da Cal. O do afer Guerra da Cal é un dos textos que exploran eses lindes da verdade, a realidade, a ficción, o poema, a biografía, a crónica, o documento, a lenda, e desvelan unha vez máis a porosidade do poético que tanto seduce a Lopo. El apúrase a explicar mirando para a memoria ausente de Guerra da Cal. O que eu intentei dende os meus primeiros poemas foi tentar darlle corpo ao invisible. No libro o verso é: eu quería escribir o que non se escribe, o invisible. O finito é tamén elemento basal desta obra concibida, segundo explica o autor, arredor da vida e os dous partos que alindan, o nacemento e a morte. O poema sitúase aí, no punto de fusión onde a gravidez e a terminalidade se tocan. Detalla: non é vida, mais tampouco morte, afirma. En realidade, nada comeza ni nada acaba. O finito é pura fantasía, lemos no libro. Aceredo reaparece na seca do encoro de Lindoso. A morfoloxía do lugar abandonado baixo as augas permanece casi intacta. Na calor da seca, os turistas percorren as ruínas. As fiestras manteñen os cristais en fenda, pero o máis sorprendente é que a fonte segue manando no centro da aldea, incluso baixo o nivel da auga. Aí, nese manancial na seca e tamén baixo o nivel da auga, é onde o punto de fusión irrompe. Non é vida, mas tampouco morte. É o fora onde o poema se dá. Ese lugar de fora onde a balea granítica que nos observa flota. Nesa flotación granítica, tamén Concha do Molete contempla as modulacións cromáticas do ceo. Non debe ser azul, senón bosque, conclúe, mentres o seu corpo se esponxa baixo o azul ío. Ela é a protagonista absoluta. Faleceu o mesmo día que parira Antón. Unhas semanas antes lembraba: o resultado da análise foi claro, non é cancro, vou ser nai. Todo isto escoitábamolo da voz de Lopo como el o escoitara antes. E percorríamos as outras terminalidades que se despregan no libro, a do amor esgotado que segue existindo, a das aldeas asulagadas e as fontes manando, a utopía sen illas que persiste a pesar da néboa. Entregadas na escoita, non reparáramos na rápida subida da marea. A balea abollaba feliz na certeza do azul mar. Cando a vimos frotar, granítica e exultantemente asertiva na evidencia da auga,
rimos. Rimos tocadas polo efecto extraordinario do inexplicável. Da vara do sabugueiro, con forma de tridente. O toque balsámico que nos avala no riso na amizade que abriga o desexo do azul. E rimos sen parar como sorrimos na escoita colectiva de algúns dos poemas deste libro. Poucas son as ocasións de asistir a recitais de poesía onde o poema se celebre no riso, como en Diarios 1. Non é novo o xogo, o humor, a ironía están en Sucios e Desexados, están tamén outros libros de Lopo, mais aquí o riso que estrala é un riso que estrala na plenitude da madurez que se entrega o poema coa sabiduría gravitacional de que o finito é pura fantasía. E así riamos, cando no horizonte asomou unha luz coral, diríamos, acaso dun ton vermello escarlata, tal vez rubí ou amaranto con irisacións púrpura, un vermello cereixa que debala o maxenta ou o vermello toscano virando o violeta. E soubemos que non precisábamos ventán ningunha para nos tirar de cabeza esa luz. Ti crees, pregunta el, ti crees que o verdadeiro azul existe? Pero non o estás vendo. E así foi como o vermello Arousa iluminou o azul Monforte nun agosto que só ali se deu. Así foi. Por máis que ás veces lembro o que non sucede. Bueno, damos agora a palabra ao propio Antón Lopo. Bueno, é difícil falar despois deste texto que leu Ana, que é moi emocionante, sobrecolledor, e que recolle tamén un pouco a esencia de ese azul Monforte con unha habilidade, con unha capacidade que é xa habitual nela para chegarse á realidade e para chegarse aos soños, o vermello e o azul. Eu non coñecía o texto que escribira, o meu é moi breve, coincide en casi todas as cousas. O que sempre me dá que pensar que entre Ana e máis eu desde sempre houve esa conexión de vidas e de principios. Cando me deron o premio da crítica por extraordinario, que me chamou Mario Regueira, debía de ser o mellor o primeiro ano, a novela, estaba precisamente con Ana, que leía en Noia o seu discurso de ingreso na Real Academia. Aí foi a saída cando me chamou Mario. E desta vez, cando me chamou Mario, estaba sentado fronte á árbore de Rosalía, en las orillas del Sar, que é unha das miñas rutas de todo ese camiño predilecto. Estaban asentadas nesa árbore, contemplando os seus 200 anos de historia, imaginando que o finito realmente non existe. Cando chama Mario, e digo eu, bueno, e valle decir despois dixenlle a Ana, pois mira Ana, estou na árbore de Rosalía e acábame de chamar no, estou nas ribeiras do Sar, en las orillas del Sar, e acaba de chamar Mario. E dixola, como Rosalía, dixo. E eu lle dixen, no, ya que sempre dicen que eres unha reencarnación de Rosalía, eu non quería ser menos. Obvio agradecementos tal para non... E preparei un texto que se titula O pasado está por pasar,
ten un título que a mí me gusta porque incide no que di Ana, pero desde outra perspectiva, desde a perspectiva da ciencia ficción, que é unha das miñas paixóns. Fenómenos asombrosos e sincronicidade en Diarios Azul, o poema. É unha alegría estar aquí con todos e todas vós, xente de Compostela, moita xente de Monforte, celebrando a poesía, a literatura e facelo polo que a min corresponde con Diarios Azul Monforte, que me proporcionou tanta felicidade e enfermidades, empezando pola propia escrita, a felicidade pola presenza, mentras o escribía, da Concha do Molete. Eixo vertebrador dunha obra que esculca a terminalidade como plenitude e a poesía como acción autorreferencial. Non é un recordo dunha nai morta, é unha convivencia con unha nai viva. Se a Concha do Molete non me acompañase entón, este libro probablemente non existiría. Permitídeme que dedico o premio a ela, o premio tamén ao pobo palestino, as xentes que sufren alrededor do mundo a avaricia brutal da guerra ou da explotación e as persoas que soportan sen retroceder un milímetro a maquiavélica maquinaria do machismo, da homofobia, da xenofobia e da desinformación. Grazas pola vosa compañía, sinceramente estou emocionado non só pola presenza de Ana, senón por vervos aquí, por todo o que supón este premio, grazas á Asociación da Crítica por reunirnos aquí a nós e polos seus premios que son un esforzo para dignificar o traballo das escritoras e dos escritores. A Ana Romaní, xa obvio, xa máis gracias, pero sobre todo polo que levamos compartido de tantos proxectos ilusionantes xuntos. A amizade é o piar fundamental da vida. Tamén quería agradecer ás persoas que contribuíron á publicación do libro, desde a Fundación Ergueitas, o xurado do Premio Cid Vergara Vilariño, en especial a Ismael Ramos, que é o meu traductor ao español, a edición inicial de Espiral Maior e a máis recente de Noudelo e Ribón, coa Fundación Novaneira, a que tamén lle dou as grazas polo seu apoio e confianza. Grazas a toda a xente que fai posible Chan da Pólvora, porque sin iles probablemente este libro tampouco existiría. E xa para ir enfiando esta intervención, que quero e debe ser breve, subliñar un feito singular neste acto, que xa o dixo Ana e que apontou Xosé Ramón. Os dous autores galardoados nacimos en Monforte, e unha das obras gañadoras, ademais, leva a palabra Monforte no seu título. Non somente iso, senón que o anfitrión é de Monforte. Temos a outra escritora de Monforte da nosa xeración, un pouco máis nova, como é Teresa Moure, e hai outra xente de Monforte por aí, pero sobre todo hai composteláns, que é maravilloso. En realidade, e falo abertamente, tampouco me sorprende tanto esta coincidencia monfortina. Encadrable nun máis dos fenómenos asombrosos que rodean este poemario. Desde que o rematei o 19 de outubro de 2022, ou desde antes, desde aquela tarde do 15 de xaneiro dese mesmo ano 22, un ano despois exactamente morría a miña nai, na que Anxo, Sumai e máis eu nos xuntamos por vez primeira para afianzarnos mutuamente nas nosas respectivas obras, pois este libro medrou xunto a Anxos como a par dunha ama de cría. Ou incluso, desde que o libro se conformou de repente no meu corpo, tal como logo o escribiría en agosto de 2021, durante unha andaina polos bosques do río Loureiro. Desde entón, desde ese momento inicial e desde os momentos sucesivos, Diarios Azul Monforte irradiou a enerxía dunha combustión escura e exacta, como definiu o editor Imanol Bértolo. Xosé Luís Mosqueira Camba analizou nun artigo as extrañas sincronías que circundan Azul Monforte. O día no que acabei, recollín a miña nai na residencia para pasar xuntos unha temporada e ao facer un esforzo imprudente sufrín un desprendemento de retina que me postou inmóvil un mes na cama.
Tempo que me serviu para comprender mellor as raiceiras do libro, as súas claves misteriosas, o seu código secreto e o operativo da miña mente durante os meses de escrita, convulsos pero igual de apaixonantes que a derradeira explosión dunha supernova. Como facer un poema, escribín, que dure exactamente o tempo que o poema tarda en facerse. Camba tamén suliña no seu artigo o feito de que o xurado do Premio Fiz Vergara fixese público o seu fallo o 8 de decembro, santo da miña nai, e que comunicasen cando ia visitala a ela e a miña irmá na residencia de Meira. Cheguei, díxenlles a nova e a miña nai que coleccionara recortes de periódico, placas e galardós das máis dispares procedencias des que fun campeón galego de campo a través aos 12 anos, amosou expresivamente a extrañeza na que ela se instalara. A ti? Un premio? Sí, mamá, un premio. Mosqueira Camba, por último, subliña a coincidencia do enterro da miña nai co meu cumpleanos. Que ela se despedise do mundo dos vivos o mesmo día no que me dera a vida. Nacementos e embarazos son indicios que callan ao longo do libro. Creaba unha inquietante simetría biográfica, como se fose unha representación do Ouróboro. A súa morte e o meu nacemento conformaban un todo. Se eu fose Jung, Carl Jung, falaría de sincronicidade, término que explica os sucesos vinculados polo sentido, pero cunha relación acausal. Nunha ocasión, unha paciente súa contoulle un soño no que lle regalaban un escarabello de ouro. Nese instante, un escarabello da especie Cetonia aurata empezou a golpear o cristal na fiestra da estanza onde estaban. Jung considerábao unha experiencia excepcional e única na súa vida. Porén, eu creo que Azul Monforte é unha metáfora e que, en liña ca radicalidade poética de Noboneira, a morte non é certo, se enfronta cara a cara ca propia morte para reivindicar a plenitude da vida. O pasado non pasou. O pasado está por pasar. De todos xeitos, compre recoñecer que a metáfora ten tamén elementos de sincronicidade, no sentido de que transmite significados dunha parte a outra dunha maneira acausal, estética. O mecanismo permite a verdade, esencia do poema, ir máis alá do real. Incluso, a poesía permítenos antecedernos a nós mesmos e adentrarnos en lugares que nunca coñeceremos. As visións e os signos ao longo de Diario Sun son abondosos, empezando polo poema que lle dá título ao libro, concibido como un parto onde a nai nos revela o concepto dun azul irrepresentable, só visible en Monforte durante o mes de agosto. Trátase dun azul no que encaixarían todas as paisaxes do mundo, aínda que ela nunca logrou demostralo empíricamente. Hai máis visións cromáticas, como o do azul Compostela, que agrupa no seu tránsito o resto das cores imaginables, ou o azul Ons, que é a representación dun espazo mental, ou o azul Lío, que en realidade non é azul, senón bosque. A nai, que fala en magnitudes simbólicas, córtame a man, fi cariño, e botalla o caldo, ou que comparte co seu fillo no embarazo o sexo do seu marido, existe un intercambio xenético entre o bebé e a nai, dicía hoxe mesmo o biólogo Denis Lowe. Non é a única muller con capacidades fabulosas ou fabuladoras no libro. Elba, por exemplo, albisca nun poema o verdadeiro azul, aínda que ela non o vexa. E Berta ensinalle ao poeta que existen cores que non sabemos ver ata que o noso cerebro as inventa. Tamén se dan fenómenos extraordinarios, como esas varas de sabugueiro que teñen o poder de proporcionar a felicidade absoluta, a riso absoluto, como se o ceo coubese nos nosos petos. Ou a fonte que subsiste manando no centro dunha aldea asologada polo encoro del Lindoso, ou Guerra da Cal aparecendo nunha sesión de yoga nidra para disipar dúbidas sobre a súa heterosexualidade, ou os sexamantes que están en disposición sempre de volver a amar, ou esa muller que regresa á casa da súa infancia e os seus irmãos lle din: ai ben a que morrera, aínda está viva.
Facultades tan poderosas, capaces de ler os códigos ocultos e de fuxir dos cazadores de mentes, permítennos ir máis alá da realidade e responder a unha das preguntas clave do libro. Como vemos, o que aínda permanece escuro, esa é a razón de que agora te estea vendo aquí, Concha do Molete, porque podo ver oscuro. E estás sentada e botando contas de canta realidade existe nos fenómenos asombrosos deste libro. Moitas gracias. Ben, pois moitas grazas a Ana e a Antón, sobre todo por emocionarnos, que eu creo que é algo que non é tan doado a día de hoxe. Vamos a dar paso agora a Dolores Vilavedra, que vai facer a laudatio de Perder as bestas, que é a obra que gañou o premio de narrativa, dun autor casualmente tamén monfortino, que é Manuel Veiga. Adiante. Boas tardes. Sempre é difícil falar despois de que falen as poetas e os poetas. Non? Coido que agora impuñase o silencio e impuñase un certo recollemento e visualizar o Azul Monforte, o que imaginamos cada quen que o Azul Monforte. Pero teño que falar de Perder as bestas, que é un libro no que crin dende o minuto 1. Antes quería dicir dúas cousas, grazas ao Ateneo, como a sempre, por acollernos, e grazas a Antón, quero creer que falas en nome de máis escritores e escritoras deste país, por recoñecer nas túas palabras o que é o compromiso dunha asociación pequena e modesta, a Asociación Galega Crítica, que desenvolve unha actividade que xira alrededor de dous eixos, que é a independencia e o compromiso coa calidade literaria. Esa é a nosa folla de ruta. Agradezo aos meus compañeros e compañeras da asociación que me escollesen para madriñar o libro do monfortino Manuel Veiga, Taboada, que é doutor en Ciencias Políticas, xornalista, xa apuntou Pousa, é sociólogo de formación, e que en 1983, xa choveu, entrou a formar parte da redacción da Nosa Terra, semanario que dirixiu, se os meus datos non están errados, entre 2007 e 2010. En 2004, Veiga iniciou públicamente a súa andaina literaria ao gañar o Premio Xerais coa novela O exiliado e a primavera. E dende entón, paseniño, Veiga iría construindo unha sólida traxectoria como novelista que o fixo merecente doutros importantes galardóns como García Barros. Mais tamén realizou notables incursións no eido do ensaio, xénero no que a súa máis recente entrega é a colectánea A literatura galega contada aos escépticos, unha obra que está a suscitar debate e reflexión, como estou certa que pretendía o seu autor. Arestora podemos atopar a sinatura de Manuel Veiga nas páxinas do xornal Nós e na revista literaria digital Biosbardia. A obra narrativa de Veiga caracterízase pola súa variedade. Non hai dúas novelas parecidas. A súa amplitude de rexistros é asombrosa e por iso confeso, cando a lín, non me sorprendeu o Veiga de Perder as bestas. Abralloume, si, a potencia literaria con que o autor desenvolvía un proxecto narrativo unha vez máis ben singular, como todos os anteriores. E abralloume tamén constatar que na novela se albiscaba a intuición dunha necesidade que para as persoas que seguimos o asunto con atención resulta evidente, e vanme entender. Refírome á necesidade de renovar de vez a chamada literatura da memoria histórica para evitar que sucumba ante o risco de esclerose, de automanierismo e ante un posible exceso de sentimentalismo que cancele o seu poder performativo e, polo tanto, político. Visto dende esta perspectiva, Perder as bestas é un deses textos radicalmente anovadores que o tema
da literatura da memoria histórica precisa con urxencia. Tanto, tan anovador, que mesmo é posible que arestora aínda non esteamos a captar todos os matices orixinais dunha obra de aparencia modesta, pola súa relativa brevidade, son pouco máis de 120 páxinas, teñen aí, na que cada capítulo leva un título sintético a modo de descripción obxectiva do seu contido. Un título que evoca en nós un tanto as convencións das orixes do xénero novelesco e que polo mesmo canxa ben cun certo ar primitivista que paira sobre o universo narrativo que Veiga construe aquí. A primeira novidade que nos ofrece xa a novela é o tema, as contrapartidas, unha realidade histórica que eu, confeso, ignoraba absolutamente, mais tamén todas as persoas coas que falei do asunto, algunhas delas con non poucos coñecementos históricos. Porén, ningunha sabía nada delas, ningunha sabía nada das contrapartidas. As contrapartidas foron, para entendérmonos, unha sorte de terrorismo de Estado que actuou en Galicia, aínda que non só, dende comezos dos 40 ata os inicios dos 50, máis ou menos. Formábanas grupos reducidos de homes que proviñan da Garda Civil, aos que se lle foron engadindo exrequetés, falanxistas, e que foron constituídas con apoio logístico oficial en un momento no que o combate á guerrilla non estaba a dar os resultados desexados. As contrapartidas xurdiron logo non tanto para atacala directamente, non tanto para atacar directamente a guerrilla, como para desmantelar a rede de enlaces e colaboradores, de apoio, enlaces e colaboradores os que as contrapartidas agredían con violencia extrema, e para ir predispoñendo a poboación contra os guerrilleiros, tentando que se lle atribuísen a estes accións brutais como algunhas das que se narran na novela. Velaí o cerne argumental dunha obra que quere recorrer moitos outros camiños alén do estritamente histórico, e por iso si cadra Veiga espalla ao comezo unha serie de pistas que conducen a esoutros camiños posibles e que nos intrigan dende o minuto 1 de lectura, xa. A primeira pista, un título enigmático, cuxo misterio axiña se desvela, ou non tanto. Porque o autor, antes de nada, acláranos que perder as bestas significa, e cito textualmente, actuar de forma pouco consciente ou insensata. Por extensión, perder o xuízo. Nada máis comezar o relato mergúllanos na precariedade dun rural que identificamos como galego e ubícanos no tempo da guerra e da inmediata posguerra. A miseria e a fame pódeno todo, e debo dicir que en poucas ocasións lin pintada con tanta eficacia, sinxeleza e brevidade, unha desposesión tan absoluta. Velaí o punto de partida desta historia, a zona cero do ser. Eses lugares nos que nada es, nada tes, nada vales. E velaí o mozo protagonista, quen, por non ter, non ten nin nome, e remataremos a novela sen sabelo. Nunca deixará de ser o mozo. Unha vez integrado o mozo polo devir desa súa vida que non é súa, nunha contrapartida de seres anónimos ou quase anónimos, a novela deixa de ser iso que intuíamos ao comezo, unha novela de personaxe, quizáis, non? E convértese noutra cousa. Fundamentalmente, para min, aínda que xa falei de camiños posibles, nun man a man entre o ser humano e a natureza. Un pulso no que case sempre gaña a segunda, porque, como di a derradeira frase da novela, non hai millor terra ca esta. Pero compre unha precisión. Cando digo ser humano e natureza, estou a falar tamén da condición animal do primeiro. Condición esta que no texto sae triunfante do eterno combate entre alma e corpo. Gañan as bestas que o título evoca, aínda que sexa dun xeito connotativo, como xa dixen. Gaña a condición animal que todos os seres humanos agachamos no máis recóndito do noso ser e que se fai moi evidente nuns personaxes que son maiormente refugallo da historia. Por iso mesmo, nada sabemos deles, ni siquiera os seus nomes, agás os de algúns secundarios que mesmo así son coñecidos polos seus alcumes. E polo mesmo, nada ficará deles, nin memoria certa.
Todo isto acontece nunha natureza poderosa na que a civilización semella tan afastada como a Deus. A dimensión fronteiriza do territorio escollido por Veiga como escenario dos feitos potencia unha certa aura mítica e entendida esta condición mítica como algo que resulta ser sobrehumano ou que resulta estar máis alá do humano. Unha aura que envolve un universo narrativo que, por outra banda, non elude a historicidade. No percorrido que fan por terras de Atán ata Couto Franco de Gunturiz, os personaxes semellan recorrer un camiño que non leva a ningures, ou de levar, en todo caso, levaría ao inferno. Pouco a pouco, a xeografía humana vai esvaendo as súas contornas e os personaxes identificándose cunha terra que os salva da tolemia e de si mesmos, e coa que case sin decatáranse, cada día que pasa se senten máis vinculados. Todo contado por un narrador omnisciente case invisible que se expresa nun estilo minimalista e que amosa unha severa autocontención. Só moi puntualmente lembramos que está aí ese narrador, sobrecollidas pola potencia de algunha das imaxes coas que se expresa. A brevidade da frase é o compás que marca o ritmo con que avanza o relato e o traballo de selección léxica asoballa polo rigor e eficacia. Veiga semella así ser un deses autores que non refuga o compromiso que, como creador, ten coa lingua na que se expresa. Unha lingua que, tras a lectura de Perder as Vestas, coñecemos un pouco máis e un pouco mellor. Beizón. Bueno, moitas grazas a Dolores. Manuel, túa é a palabra. Ola, moi boa tarde. Escribir é un acto dos máis solitarios que hai. Como sabedes as persoas que estades aquí, moitas que escribides tamén, non só é solitario, senón que estás cheo de dúbidas. Traballas sobre o texto, das 1000 voltas e sigues nesa soedade. Entón, cando recibes un premio e, sobre todo, cando escoitas ese esforzo de interpretación e de lectura sobre aquel traballo que fixeches, como acaba de facer Dolores Vilavedra, pois quedaste agradecido, sorprendido e casi patidifuso, porque é un outro plano da túa vida, cando o libro xa está fora de ti. Entón, pois, en primeiro lugar, moitas gracias polas túas palabras, Dolores. Gracias tamén ao Ateneo, por suposto, por ternos aquí neste espacio. Os que vimos de Vigo sempre nos sorprendemos moito de Santiago. Veño pouco a Santiago por diversas circunstancias, moito menos do que me gustaría, pero tampouco vamos a entrar en detalles de por que nos sorprende tanto, pero quedarían para unha conferencia específica e interesante, probablemente. Teño que agradecer tamén moito ao xurado dos premios da crítica que se fixase nesta novela. Efectivamente, todo o premio que recibes te alegra moito, non? Pero este a min gustoume especialmente precisamente porque proveña dos críticos. Non xa pola súa independencia, que moita xente ahora me comenta, pero ese premio tal, noto que ten ese prestixio, non porque o diga ahora ni nada, senón porque hai xente que me está comentando estes días, non? Pero decía que o aprecio especialmente porque a min tamén me gusta facer análisis literaria, comentar de vez en cando, e gustame ese traballo sobre a propia literatura, non xa facer creación ou ficción, senón tamén reflexionar sobre ela. Entón, digamos que este ambiente da crítica eu sinto especialmente cómodo entre el, non? Leo moito, por exemplo, como o artigo de hoxe aquí de Mario Regueira. Teño comentado que me interesan moito ese tipo de textos porque non estamos nada sobrados. Esta é outra reflexión que fago agora que se me ven á cabeza a marxen. Non hai literatura sin un ambiente cultural. Os meus pais leron moitos libros
faltáballe ese ambiente cultural que non o había na súa época, de maneira que pasaban cousas tan extraordinarias como que non recordaban, non recoñecían o nome dos autores, a pesar de ler moito, ler bons libros. E eu teño reflexionado por que pasa isto. Pois porque non hai un ambiente cultural, non hai un contraste, non hai crítica, non se fala, non hai información. Bueno, estou falando de anos 60, 70, 80, pero ainda estamos faltos deso. Sin ambiente cultural non hai literatura, non acabamos de recoñecernos, é dicir, necesitamos un espello ou moitos espellos, incluso espellos deformados, para vernos e para entender quen somos, senón polo feito de escribir libros solo e lelos sin máis, se non hai diálogo despois entre os lectores, entre todo o circuito que forma a cultura, se non hai ese diálogo, eso queda aí como un grabado nunha pedra que non entendemos, non? Entón, bueno, pois era eso que, aparte deste inciso, que me sinto especialmente cómodo nun premio que leva o nome dos críticos, non? Que, por suposto, pois agradezo e estou encantado, ainda me dura a alegría de cando me chamaches por teléfono, non? Decía Juan Marsé que el nunca falaba da cociña das súas novelas, non? E certamente tiña razón, non se debe falar de como se fan os libros nin do que ti tiñas na cabeza, o libro é o que está aí e punto. Pero como estamos precisamente nun ambiente máis especial relacionado ca crítica, pois vou facer algúns comentarios sobre a xénese do propio libro. Moi breves porque o texto está aí para velo, entón non vou eu aquí a reescribir a historia agora, pero sí vou decir algunha cousa. En primeiro lugar, que me moveu a tirar por ese camiño, non? E foi a idea da violencia. Quería escribir algo moi violento. Entón, podes dicir, bueno, por qué? Ou, pois, mira, que cousa máis sin sentido, incluso, non? Por qué? Pois non o sei. É dicir, os autores... Bueno, hai moitos tipos de literatura, pero, cando menos, algúns autores non sabemos moi ben cal é o impulso inicial que nos move a escribir de algo, ou a imaxe da que partes, ou aquelo que te obsesiona, o síntoma lacaniano do que fala Forcadela cando reflexiona moi ben sobre a literatura. Entón, eu quería falar de violencia, o mellor porque simplemente estamos cheos de películas, de series moi violentas, pois pudo ser algo tan trivial como eso, pero todos estamos inmersos nunha atmósfera que non se está condicionando e que nos leva por un camiño ou por outro. Entón, para escribir de violencia, con moita violencia, non un crimen solo, senón moita violencia, onde podía ir? Eso xa me dirixiu inmediatamente a unha época concreta, que era da posguerra. Aínda que non tivemos guerra de frente militar, pois si houve unha posguerra moi dura, non? Entón eu tiña que ir a ese período histórico, a posguerra, os anos da fame, que foron esencialmente o 40-41, e os anos posteriores, non? Cando había esa esperanza de que os aliados entrasen tamén na península, e iso deu un realce á guerrilla que cobrou de repente unha nova forza. Entón tiña que ir a esa época. Non foi por un interés especial de falar da guerrilla nin de nada deso, que hai moitos libros sobre eso, e eu non tiña unha motivación especial, pero a violencia levábame aí. Iso levoume a outras cousas, levoume pois ao mundo rural, ao campo, porque era onde se movían basicamente este tipo de forzas e onde houve aparte de que a Galicia da época era moi maioritariamente rural, o sea, era a realidade que había, non? No 80% da poboación vivía no campo prácticamente. E iso permitíame pois tratar, ubicar unha serie de ambientes rurais, digamos, pois desde unha feira hasta outro tipo de cousas, pensando que o público hoxe menor de 50 anos que vive nas cidades descoñece por completo o mundo rural. E entón, pois, bueno, ese era un atractivo para escribir de algo que xa estaba perdido ou se estaba perdendo xa nas novas xeracións. Eu podía recrear uns ambientes que resultasen máis ou menos atractivos para o lector ou para a lectora. Aquí hai que facer unha especificación, porque collendo aquela expresión que non sei se o propio Cela usaba ou a usaban un pouco contra el, que era o tremendismo. Certamente é un libro un pouco tremendo. Entón,
o campo era así? Non, non era así. O campo era así nunha época, foi nunha época, entón que nadie vai a entender que ese campo do que se fala aí é o campo galego, unha descripción do campo galego, porque sería tremendo, sería un grave erro. É dicir, o campo era moi distinto nos anos 30 e era moi distinto cando eu o coñecín, por exemplo, nos anos xa 60 ou 70, non ten nada que ver con ese. É dicir, o campo dos anos 30, polo que temos leído e oído, pois era un campo alegre, con iniciativas, con moita xente moza, con proxectos, etc., proxectos modernizadores, podría estar aquí Lourenzo Fernández Prieto para contárnoslo, etc., que é o experto neso. E o campo dos anos 60, pois tampouco ten absolutamente nada que ver con isto. O campo dos anos 60-70 era un campo onde xa había unha emigración forte a Europa, a Barcelona, a Bilbao. Era un campo con iniciativas, empezaba a haber granxas, etc. Quero dicir iso para ubicar este libro e non facer xeneralizacións, porque a veces nos resumes tendemos a xeneralizar e dicir, bueno, eso está no campo galego. Bueno, está no campo galego dun período moi concreto. Por outra parte, todo eso conduciume tamén a outro espacio que é o da lingua. É dicir, ese tempo e ese espacio daba pé a facer un esforzo nun galego patrimonial que nun ambiente urbano actual non sería tan acaído, non caería tan ben como neste caso, non? Entón, permitiume tamén disfrutar buscando un idioma que tivese forza, que fose áxil ao mesmo tempo e que fose verosímil no lugar do que se está falando, non? Cambiando de tercio, os personaxes son, os protagonistas son unha contrapartida, a guerrilla ou os atracadores, como se lles chamaba naquela época, eu ainda teño recordos que se falaban moito deles. Casares ten tido algún lío porque lle criticaban, por que lle chamas atracadores nas novelas? E, bueno, porque era así, chamaban, non, guerrilleiros, bueno, tranquilo, o sea, que non pasa nada, a realidade era que era, e palabras usábase, bueno, unha das que se usaba moito eran fuxidos, etc. Eu falo pouco deles, moi pouco, casi non saen, son outra realidade que está aí na sombra, non? Unha sombra que circula pola novela, e aparte que hai moitos libros xa sobre eso, etc. A min interesábame a contrapartida, porque, bueno, en parte porque os malos tamén son moi atractivos, a veces son máis, eso... os que tedes máis idade ou a miña idade recordades o malo máis famoso que deu a televisión, que era Falconetti. Algúns ainda vos sonará, creo que era dunha serie que había home rico, hombre pobre ou algo así. É dicir, os malos ás veces, non sempre, tampouco as generalizacións en literatura conducen moitas veces a erros, porque en literatura, como en todo tipo de arte, podes facer unha afirmación que é certa, pero tamén é certa a contraria. Entón, hai que sempre relativizar un pouco, non? Entón, pero sí é verdade que tanto no cine como na literatura os malos ás veces dan moito xogo, porque, bueno, parece que teñen unha personalidade máis matizada, con máis aspectos, etc., etc. E, ao mellor, tamén hai unha tendencia que teño a poñerme do lado de persoas cas que eu, en principio, como persona, como cidadán, non simpatizo. Na miña novela anterior, As mellores tendas de Madrid, un dos principais protagonistas era o director xeral dunha caixa de aforros, co cal non teño nada que ver, efectivamente, en nada. Entón, non sei, hai tamén un elemento na arte e na literatura, na escritura, que é empatía. O outro día, falando dun libriño para xente que quere empezar a escribir, decíalle que cando empezas a escribir tes que pensar nos outros, necesariamente, tes que poñer no lugar de outras persoas, de outros personaxes, e iso é precisamente empatía. Por iso creo que a escritura é moi humana, fainos, aínda que parece unha frase bonita, eu creo que nos fai mellores persoas. Temos que entender os outros, porque senón sería unha obra absolutamente plana e maniquea de bos e malos, simplemente, non? Como unha especie de dibuixo animado, non? Entón eu aquí puxenme no lado dunha patrulla que vai polo campo dunha forma casi épica ou contraépica,
que eu non califico. Creo que non hai ningún calificativo negativo sobre eles, ni ninguna observación moralista, digamos. De modo que, se este libro leese, por exemplo, o presidente de Israel, quizá lle parecerían os bons, os que aquí son os malos, quizá se o lee el, son os malos, o mellor, pois que estamos aquí. Pero igual o lee Netanyahu e dice, non, estes son efectivamente unha maneira moi apropiada de comportarse en sociedade, non? Entón, bueno, o libro foi por aí, non? Hai unha cuestión que final que quería decir lle que unha vez, creo que o dixo, se non me equivoco, Dolores Vilavedra nunha entrevista, que quizás chegou un momento de que tratemos o feito da guerra desde unha perspectiva estritamente literaria, non de novela histórica, non documentalista, senón como un tema máis que pode ser tratado, pois como podemos falar hoxe da guerra contra os franceses. Hoxe lemos o Sable do francés de Miguel Anxo, como é? Miguel Anxo? Sí. E non estamos pensando de que lado estamos, dos afrancesados, dos outros, estás pensando no libro como entretemento. Eu pensei o meu libro sempre como algo, a pesar da crueldade que se lé, que entreteña os lectores, que manteña o ritmo, que seña como un trebón que circula e que non te deixa tranquilo en ningún momento hasta que remates con el. Eu pensei que iso era importante, como pasa en moita literatura ou no cine, que trata de manter a tua atención e provocar, ofrecer unhos efectos que te teñan, como se di coloquialmente, enganchado. Entón, eu busquei todo eso. Que pasa? Que o tema, pois está, a pesar desa reflexión de Dolores Vilavedra, que eu comparto, eu creo que chegou ese momento de facer literatura propiamente sobre ese tema, pero o certo é que os acontecementos políticos van de tal maneira que non nos damos desenganchado da emotividade que rodea, que sigue rodeando todo o tema da guerra. Entón, sigue habendo polémica sobre eso, sigue habendo reivindicacións como se estivésemos na política de 60 ou 70 anos, de maneira que non podemos deixar de lado os nosos posicionamentos personais cando leemos un destes libros. Pero eu tratei un pouco de escoller ese camiño, de escoller o camiño da literatura. E, bueno, isto era o que tiña pensado decir sobre o libro, pero tiña ganas de decir unha cousa máis que non ten nada que ver sobre o libro, pero, como decía antes, xa que estamos entre críticos, quería decir algo sobre a literatura en xeral, a literatura galega en xeral, que é unha especie de crítica que me incluye a min de primeiro, é dicir, de autocrítica, sobre todo os que somos autores ou autoras, non? Que é o feito de que hai moi pouca ambición na literatura galega. Eu creo que iso está mantendo nun plano, nunha especie de mesocracia, onde hai un certo nivel, pero non damos subido arriba. A algo dun pouco máis, pois, bueno, como eu creo, e non porque co tempo nos parezan mellores ou idealicemos, pero eu creo que outros aquí xa chegaron, como pode ser Blanco Amor, Cunqueiro, etc., e que nos está costando a xeracións actuais chegar aí. Eu creo que falta ambición por unhas razóns que facilmente podemos supoñer. Cando un autor ve que vende 300 exemplares, queda doído e di, bueno, para a próxima que non me forcei ben, pero, bueno, vou facer aquí, ora collo este tema que vai enganchar aquí, entón chega a 500. E o tipo dixo, bueno, pero isto son as cifras, xa non falemos de dereitos de autor, porque iso xa nada, xa non supón nada. Vaise frustrando. E cando chega a certa edad, o mellor xa se retira, é dicir, empezan moitos novos autores, novas autoras, agora, moitas máis, pero que despois chega a un momento que di, bueno, para que? Para que vou seguir escribindo se non hai público? Non hai público por outras moitas razóns, ou hai pouco público. Agora podería enumerar autores e autoras que deixaron prácticamente de escribir, e que eran dos mellores que tiñamos, e que levan anos sin publicar libros. E outro día preguntaba a un amigo que lles pasa a esta xente. Eu non me sabía contestar, a pesar de que está bastante no mundo da cultura. É dicir, que pasa con toda esta xente que agora, ca madurez, ca experiencia, podía darnos as súas mellores obras? Non hai
Entón, que pasa? Bueno, pois que tamén vivimos nunha sociedade, deixando a marxe en cuestión sobre a literatura galega, que todos sabemos e imaginamos, e non é necesario entrar, vivimos tamén nunha sociedade do inmediato, nunha sociedade da rapidez, donde, como di esa frase tan común, querémolo todo e querémolo agora, non? Queres que te recoñezan, que che den premios, queres a fama, diñeiro, etcétera, etcétera. E se non o temos a corto plazo, xa non nos vale. Que pasa? Que se nos vamos unhas décadas atrás, non moitas, non hai que ir ao século XVIII, chega con que vayamos aos anos 50, pois os autores, e autores galegos tamén que había esa época, que era, por certo, moito máis difícil da que estamos vivindo nos agora, e, sin embargo, escribiron con ambición, e non porque tivesen público, porque non se publicaba casi en galego e así a todo tiveron ambición. Que se pode decir de Blanco Amor? Pero que ánimo, que moral podía ter Blanco Amor para escribir e para esforzarse tanto en facer vos libros? Se era terrible o momento que vivían e como se volvían tolos para poder publicar un libro, para que lle deran un premio, se tiñan que mendigar. E fixérono. Entón, quería decir que volvendo dos anos 50, que pensaban na posteridade. Un autor tiña moito esa mirada alta de decir, escribes para a posteridade. Eso hoxe queda nos grande, é dicir, eso, bueno, por favor, a posteridade, vamos a ver, eu teño que ir ao Freud, teño que tal, entón a posteridade queda un pouco a desmán. Pero é unha exageración tamén ese desprecio que facemos pola posteridade. Deberíamos, cando menos, pensar que sería bon que os libros que facemos se leesen aínda dentro de 15 ou 20 anos, e non está pasando, non está pasando. Os libros teñen unha vida máis ou menos boa ou mala, rápida, e desaparece. Pero, bueno, é un fenómeno mundial. Sí, vale, pero non nos podemos justificar en cousas que sí son certas, pero que pensemos que, habendo unha socioloxía da cultura que nos justificaría, non debemos pensar que nós tamén temos culpa, e tamén temos a nosa parte. Nós non podemos, os escritores, normalizar lingüísticamente o país, por decirlo así, pero sí podemos tratar de escribir mellor, de facer libros máis traballados. O que non vale decir, como vou vender 300 exemplares, pois mira, isto escribo nun mes e vai para diante a editorial que me publica e xa está, que tan malo non son, algo de oficio teño e xa está. Non, dedícalle máis tempo. Repasa o libro. Eu vexo que hai autores que non repasei moito o libro, é que lle deron unha relectura e correxiron os fallos. Bueno, pero eso é dunha redacción de bacharelato. Repasar a redacción tú en segundo, vale, pero eso non é dun autor, digo, por Dios, pero que traballo é aquí? Que se lee, que se outra. Entón, nese sentido, xa remato, quería decir que, bueno, é, como digo, unha autocrítica, porque eu tamén me incluyo nese modo de tratar que non todos os problemas que teña a literatura galega son ambientais. Tamén os suxetos produtores tamén temos a nosa responsabilidade. Eu creo que cada un temos que responder do noso e non ampararnos no demais, na socioloxía, digamos. Nada máis, moitas gracias a todos os que viñestedes aquí, encantado de ter recibido este premio, non? Bueno, pois eu... A ver, un momentiño. Este ano temos novidades que cargamos estes agasallos para os autores. Bueno, moitas grazas, Manuel. Eu creo que se antes Ana e Antón nos deixaron emocionados, eu creo que Loli, Dolores Vilavedra e Manuel nos deixan con moito para reflexionar. Eu tiveme que conter para non intervir, pero se non facemos mesa redonda non saímos de aquí, pero realmente foi moi interesante. Nada, pídovos que se queredes abrir isto, ensinalo, porque é un galardón que por primeira vez otorgamos nesta edición, que é algo físico para que le vedes polo menos un recordo. E nada máis, non sei se alguén do Ateneo quería tamén facervos entrega de alguna cousa. Están cambiando, bueno, traíaos marcados, era moi difícil trabucarse, pero xa o fixemos a propósito para que quede un intercambio e unha irmandade así.
Bueno, temos estes cáncaros, estas flores se chaman prímulas, que son as flores da primavera. Bueno, sácase moi rapidamente a simboloxía, non?